entramos de cheo neste minuto final e se vos os da casa tamén queredes vir aquí a disfrutalo e a vivilo en directo, tedes que marcar ese 618-388087 para cravar igual de contento que está agora mesmo Suso aí nese quinto chanzo disposto a levar o bote. A por todas vimos, meu. Por todas. Pois veña, ánimo que o esforzo vai merecer a pena. Temos de bote 21.100 euros. Aí están. Hermosa cifra que pode xe acabar nas mans de Suso e quen sabe se convertirse nun coche. Verémolo. De momento temos que coñecer as categorías coas que imos xogar hoxe. 5 preguntas, unha sobre cada tema, e hoxe as que tocaron son estas que ides ver. Xogaremos con cómics, comida, música, conspiración e Samaín. 100 euros por acerto, como sabes, Suso. Se das no cravo nas 5 preguntas, levas os 21.100 euros. Preparado? Sí. Pois veña, moita sorte. E tempo, cómics, superheroe español que apareceu decapitado nos xardíns de Méndez Núñez na edición Viñetas dende o Atlántico de 2024. Super López. É correcto. Comida, quen é o autor da primeira referencia escrita á torta de Santiago? Xelmírez. Non é correcto. Música, grupo de orixe galega, autor da canción Me haces tanto bien. Terbutalina. Paramos o tempo. Paramos o tempo con 25 segundos consumidos e temos que voltar a pensar nese autor da primeira referencia escrita a torta de Santiago na categoría de comida. Veremos tamén agora se Terbutalina é a banda que buscamos. Aquí falamos de un grupo de orixe galega, autor da canción Me haces tanto bien. Veremos se son aí os amigos de Muros de Terbutalina. 35 segundos por diante. Suso, continuamos, pareceche? Veña. Pois veña, concentración. E tempo, non é correcto. Conspiración, deidades sumerias que, segundo as teorías conspirativas, foron extraterrestres que visitaron a Terra hai milenios e impulsaron a civilización. Astronautas. Non é correcto. Samaín, nas sociedades celtas, quen organizaban os ritos do Samaín? As bruxas. Paramos o tempo. A falta de 17 segundos. Saberemos se son as bruxas ou non. No caso de que non sexan, sigue pensando na sociedade celta quen podía organizar eses ritos do Samaín. En música, non era Terbutalina, que grupo de orixe galega fixo canción Me haces tanto bien, e en conspiración seguimos buscando esas deidades sumerias que ao parecer dicen que os extraterrestres nos visitaron hai moito tempo e que impulsaron a nosa civilización. 17 segundos por diante, usaos ben. Imos aló? Veña. Pois veña, ánimo Suso. E tempo, non é correcto. Comida. Otero Pedraio. Non é correcto. Música. A banda da Loba. Non é correcto. Conspiración. Druidas. Non é correcto. Samaín. Druidas. Non é... Ah, correcto! Druidas correcto. Comida. Cabanillas. Non é correcto. Música. Non sei. E tempo ata aquí. Casi me lío cos druidas. Ben xogado. Para que non te quedes caspiña, imos dar esas 3 preguntas que nos quedaban na categoría de conspiración. Era Anunnaki, as deidades sumerias que buscábamos. En música, Amistades Peligrosas, grupo que che sona, que foi o que fixo a canción Me haces tanto bien, e quedaban nesa categoría de comida Pedro de Portocarrero, que é un bispo de finais do século XVI, que foi o primeiro que documentou esa torta de Santiago, esa referencia escrita. Non che quitamos ningún euro, 2 acertos, 200 euros ben merecidos, que van canda Suso, ben xogado compañeiro, e os da casa, non vos moades que mañá habrá máis cartiños no bote, 21.300 euros en show. Gracias por estar aí, vémonos ata a festa.